A xente que non é tan lista arregla todo. Pero ves as consecuencias. Ajá. E que? Chove moito ahora, en febreiro? Nin chove, nin ten trazo. Para que arreglen os políticos e máis a xente que está con eles? Ti valdrías para a política, verdad? Eu volvería para calquera cousa, se me fían caso. Eu non me fan caso, é igual. Ladran os cas, tomen na cama, volven a ladrar, volven máis tarde. Ole. Máis tarde. E que tal... O mundo para entendelo ainda non naceu, que Que tal despois do mareo que tiveches? non sei que non me acordo. Non te acordas de nada? Parecín na cama e ali estaba moi ben. Ajá. Te mareaches e se te deu un vai ben. Vai ben. Exacto. Bueno, Son cousas que pasan. sí. E pasan peores, pero eso, se é un aviso, se foi que lle quedou. Sí. Que tal onte luar? Bueno, quen estuvo conocido? Estuvo estuvo unha que era... Como era María, agora non me acordo o apellido. Que lle morreron ainda 2 fillos por culpa da droga, era aí da parte de abaixo, María, non sei que. Está nunha asociación e máis está atendendo, vai moito á cárcel de arriba, porque hai moitos presos que non por culpa da droga, e ten era unha asociación, non me acordo. Estuvo moito tempo, despois tamén estuvo unha señora falando de que os pais que eran pobres, depois morrera o pai, a nai era frenética, como se di? Esquizofrénica. Esquizofrénica. Ela casouse, depois tamén morreu o home, volveuse a casar e ten outros fillos e 4. Era consecuencias de alguna persona que pasara moitos traballos. Galloso xa debeulle para contar antes, claro. Estaba ali con ela. Bueno, a tíora que era o que máis necesitaba xa eu, arreglei unha casiña que tiña ali, veus a casa, dixo, puxo unhas escaleras, que por certo teño moito cariño, porque como as puxo eu, e dixo ela, e agora teño moita horta para a parte de atrás, boto cebolas, teño jaliñas, se alguén me tuvera, aunque fora vello, para contar que valera un destes chimpín, sí, deses como tractores pequeninos, e así para labrar eu a terra e tal, e despois eu, pois, podría lle dar, pois, 3 ou 4 pulos, cebaos que cebo eu e tal, e despois sale un, que fxe, non me dixo que era, e dixo que preguntaba por esa muller, e dixo, espera, chamou na Galloso, e ali, dixo, mire, eu teño aquí un aparato, pero eu non ando con el, eu regalo, eu non quero nada, pero é de fresar, máis ben así como a man, como un arado. Sí, e dixo ela, bueno, por moitas gracias e tal, dixo Galloso, bueno, pois dadevos o teléfono un ou outro, para despois poñemos en contacto, pero son moitos traballos, e agora está, ten 3 fillos, 3 ou 4, que está co segundo home, co outro morrera, e que vai tirando, porque ao primeiro quedei así, como un xe, Dios mío, que vai ser da miña vida, eu xa me dan ganas de non tirar para adiante, pero empecé a pensar, pero por que non, eu teño que tirar para adiante, estaba moi alegre, uns sollazos, era pequeneira, pero moi feita. Estuveron así falando, despois veu esta María, como se chama, que eu sei como é o apellido, pero non María do Ceo. Non, María do Ceo, María Jiménez. Unha que estaba aí onde, cando pasou iso dos Charlis, ou como é? Madre Coraje. Que Madre Coraje, notes. É o apellido dela, mellor, pero non me acordo agora como é. Que sei. Ela denunciou moitas veces, pois ela puxo unha cousa desa, asociación ou que é, porque a conta deso, deles, tanta droga, morreu moita xente de por ali, ela morreu de 2 fillos. E as consecuencias deso, e ti dábase de conta, e dixo, non era moi bellaza, pero trataba de usted. Dábase de conta, dixo ela, eu sabía que algo pasaba, pero o que menos pensaba que os meus fillos tamén anduveran neso. E dixo ela, e agora sigo nesa asociación, porque eu miro por moita xente, doulle ánimo a moita xente, pero non me acordo como, se tú andas a saber como se chama. Que tal estás? Estou sentada xogando cun gato. Cos milindres, non? Mira que gatillo máis feitiño temos. Hola, Michín. Mix.
Dixille así, Mich, casi escoitando pa puta, verdad? E pola noite que escoitas na radio? O que poño, Luis Rial, E que tal está? está ben, Está ben. fala con todo Mario Santos. Pero cando ven a Jun que lle quere chamar a atención por algo, aquí neste programa mando eu. O que non queira, que poña outro canal, e xa está. Vale. En mí non manda nadie, mando eu. Por Andreita mato, ¿no? Por, Como así debe de ser. yo por mi hija mato. Saber levar un programa vale moitísimo. Sí. Queres un programa nomás dices, poñame unha canción, Ese que programa é? Ese non é nada. Claro. A Jun chama e dille, bueno, Luis, se podes, hoxe cumpleanos tal a miña muller ou calquera, se podes poñer unha canción, tan pronto acabo de ler eso, e ao mellor son as tres está dando noticias, ao que termine, pumba. Podo che facer unha pregunta? Unha sola. Sí. Que opinas dos homosexuais? Que Dios lle dé salud a ele e máis a todos. En general. En general serán como os outros. Se non teñen jaito ou non lle vale, teñen que buscar a súa maneira de vivir. Como o noso gato. Mira. Milindres. Melindres de la Lina. Que lindo. De Giz. Pero mira. Mira que cosiña máis feita. Mira, que É grande, ande non ande, o que? O gato. Ah, pero mira, canxa cas uñas. Verdad? Dalle onde lle tes que dar, abuela. A ver, non lles vexo. É o que sei onde está. Está noutra parte. Que lindo. Hai que encender o lume. Canta un pouco, abuela, que canta os seus Que mans cando chove, Ai, mira. O que canta? seus males espanta. Arrimadiña unha pena. Venga. A ver, Estou pensando no apellido. María do Monte. María Jesús non sei. Da igual, abuela. A ver, vamos a cantar un pouquiño, para que non se diga. Veña, abuela. Como era? Outros días na feira, moitos se riron tanto. Tiños tirolos rachados pola falta dun voto. Tiños tirolos rachadas pola falta dun voto. Pousa, e Non me toques naquela cousa. Traquela, tra. Pousa, xiña, e non me toques naquela cousiña. A miña nai morreu yo mouro, tilla do... Esa que se chama, que dice Jesús María, ai, que canta tamén a Evans Baile. Sabela. Saberle unha cousa, esta é María, quen leo, Ai, abuela, María Chenlo. ai, ni idea. María Chenlo. Lei de Jesús. Como era isto de filla do boi? Que nunca me sale. Non estou... É por culpa diso, pois a mí non te parece mellor, non sei como é. Ahora ti tirarás polo carro, filla do boi, do cajo carallo. Vai todo outra vez. Pousa. A miña nai morreu de boi mouro. Agora non é, sí. A miña nai morreu yo mouro, traquela, tra. Ahora ti tirarás polo carro, filla do boi, cajo carallo. Boi de cajarola. Es que non me sale de otra manera, no, yo lo hago en serio. A ver, abuela, non te sale esa canción? Mira, paxariño. A ver, alo vai o gaiteiro Por detrás do pinar. Alo vai o gaiteiro, xa podedes bailar.